Xa está aberto o prazo para inscribirse no 12º Encontro Arqueolóxico do Barbanza, que se celebrará entre o 12 e o 13 de maio na Casa da Cultura de Boiro. Trátase de xornadas divulgativas, non dirixidas únicamente a expertos, senón á cidadanía en xeral, na que se abordarán temas tan atractivos como a Atapuerca ou o Antigo Exipto. Non é un congreso, non está pensado para o mundo da arqueoloxía, está pensado para os veciños, para aquela xente que ten certa inquietude, que lle gusta algo, algún aspecto determinado da historia da arqueoloxía, que poidan acceder. E son xornadas divulgativas, poñer, coñecemento á sociedade. Non é coñecemento específico, técnico, especializado, senón que é un foro de divulgación para dar a coñecer de maneira didáctica, divulgativa, amena, un pouco os distintos proxectos de investigación que se presentan. Destaca a calidade dos participantes con expertos de gran prestixio internacional, como Eduard Carbonell Roura, distinguido co Premio Príncipe de Asturias, ou Alison Sheridan, conservadora do Museo Nacional de Escocia. Para nós é un orgullo, é unha satisfacción ter ese recoñecemento regional, nacional e internacional dunha amplia capa, porque é raro ver encontros arqueolóxicos donde haya máis de 50, 60 personas. Se nós acadamos un volumen de 300, eso quere dicir que é unha cita imprescindible dentro do calendario anual da arqueoloxía. Eso podemos disfrutar en Boiro, para o Barbanza e para Galicia. Estamos orgullosísimos de financiar este evento con unha cifra importante, prácticamente todo 100% con fondos municipales, non? O 100% con fondos municipales. O Concello está financiando estes encontros. Creo que o presuposto anda sobre cerca dos 20.000 euros, non? Dende a organización agardan alcanzar o número de participantes da pasada edición, que superou os 300. Os interesados en asistir poden consultar toda a información a través da web centroarqueolóxicodobarbanza.org.